Pontevedra súmase ao circuito de festivais de Galicia. O 24 de setembro celebrarase na cidade o Río Verbena Fest, na explanada de Tafisa. Outra parte, porque a outra pata deste banco da organización é Maldita Sed, non? Outra empresa tamén da cidade e unha empresa que non é calquera, unha empresa tamén con experiencia no sector, pero vinculada ademais a un sector co que Gioia Blanco leva traballando intensamente desde o principio deste mandato, que é o sector hosteleiro de Pontevedra, non? Polo de momento hai catro confirmados. Pasarán polo escenario os artistas urbanos Villano Antillano, Sila Lúa, Hijos de la Ruína, Tom Archi e DJ Groove Amigos. Y bueno, queda ahí lo que os decía antes, por confirmar un artista de primera línea. Maldita Sed é a empresa organizadora do festival en colaboración con Industrias Esmerarte, Concello de Pontevedra e Xunta de Galicia. Para as dúas administracións era necesario que a cidade contara cun festival deste tipo. Particularmente as Rías Baixas, creo que non barro para casa se digo que dentro de Galicia son aínda máis o epicentro desa cultura de festival e desa promoción musical vinculada aos festivais. E a capital das Rías Baixas, que é Pontevedra, non podía non ter un oco nesa ruta de festivais ou nese circuito de festivais vinculados á cultura, á música e, en definitiva, a actividade económica na nosa provincia, non? A súa aposta por un festival destas características e tamén a súa aposta pola cidade de Pontevedra e tamén felicitalos pola súa gran dinámica e valentía para encher este Xacobeo de contido, de lecer e de elementos atractivos para os galegos e tamén para a xente que nos visita. As entradas poranse á venda o 17 de agosto a un prezo de saída de 19 euros. Poderán adquirirse na web de Ataquilla.